¿Qué tal, señoras, señores? Bienvenidos una semana más a este espacio de la entrevista aquí en Televigo. Contamos en esta ocasión con la presencia aquí en el plató de Uxío González, el presidente de la Mancomunidade de Montes de Vigo. Uxío, ¿qué tal? Buenas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Moitísimas grazas por atender a chamada desta casa para falar dos 25 anos que acabo de dicir ven de cumplir a Mancomunidade de Montes de Vigo. Realmente foi o ano pasado, pero por culpa da demandita pandemia, pois acabamos de celebrarlo hai uns días. Bueno, a primeira pregunta é obvia. Pagou a pena montar a Mancomunidade de Montes que abrangue a todas as comunidades de todas as nosas parroquias? Sí, se ven a demostrar que efectivamente mereceu a pena. Mereceu a pena porque gracias ao traballo conxunto, bueno, pois foron conseguindo moitísimas cousas e o propio uso social do monte, que estamos aí basicamente depois da pandemia, que está en auge, pois pon en evidencia que o traballo da Mancomunidade e de todas as comunidades, das 14 comunidades de Montes de Vigo, era necesario. O monte hai que querelo e hai que cuidalo, pero como ten mudado nestes tempos? Como collestes vos? Como estaba ese monte periurbán da nosa cidade hai 25 anos e como está hoxe? A ver, o monte en realidad as comunidades collémolo fai máis de 25 sí, anos. Obviamente. Hai cerca de 40 anos que se colleu o monte. Afortunadamente se constituíron as comunidades e se colleu o monte, porque senón as 1500 hectáreas de monte que temos actualmente, pois sería unha selva como é todo o monte privado. Nos lumes de 2017 hubiera sido verdadeiramente peligrosísimo para a cidade de Vigo se non se hubieran constituído as comunidades de montes. Por eso eu a veces digo que as comunidades de montes, se non existiran, habría que haberlas inventado. Pero decía eu, como estaba hai 25 ou hai 40 anos e como está a día de hoxe, que se ten conseguido? Estamos mellor ou peor que antes, en definitiva? Evidentemente mellor. O que ten que ver co monte veciñal e mancomún, evidentemente esas 1500 hectáreas, hoxe en día témolas perfectamente ordenadas, se teñen eucalipto no seu lado, teñen o pino noutro, teñen frondosa noutro, que é dicir, ordenado, que é un monte ordenado. Desgraciadamente, os lumes do 2017, que foi basicamente o cardeu foi o eucalipto que había todo desordenado polas propiedades privadas e, sobre todo, a continuidade que ese eucalipto tiña. Pero, hoxe en día, os montes de Vigo están nunha posición, eu creo que óptima. Como están esas parcelas que arderon? Moitas eran en parte privada, pero tamén algún monte en mancomún. Como se teñen xa regenerado ou en algúns casos sí, noutros non? Sí, o monte, a verdade, o monte bo que ten que regenerar, se regenera prácticamente solo. O que pasa que, evidentemente, a maleza que brota, pois impide o crecimento ordenado e tal, non? Por lo tanto, hai que actuar en podar, desbrozar, tal, pero basicamente nas comunidades que arderon a inversión de cerca de 1.400.000 euros da Xunta foi moi positiva, sobre todo nas comunidades máis afectadas en superficie, que foi Valladares e Coruxo, que están prácticamente, pois está todo plantado. O que pasa é que agora, claro, o que dicía, a maleza coma esa planta que se plantou, por lo tanto hai que actuar, hai que colaborar e aí temos que poñernos todos de acordo para apoyalas. Falas de acordo, a mí venme a cabeza o acordo entre as administracións para pôr en marcha ese famoso anel verde do que tanto se falou pasados os meses daquele outubro de 2017, pero que a día de hoxe ainda non se ten comenzado, cando menos de xeito oficial, porque vos sí que estades a facer unha especie de anel verde, a traballar pola vosa conta, xa que Xunta e Concello non dan chegado a un acordo, que debería ser política de Estado, que nos entenda. Sí, eu comentábamos estes días que para nós o anel verde, que é a faixa que ven pegada ás vivendas e que defende as vivendas, e a faixa de defensa pasiva, que é para defender o monte, porque está moi ben defender as vivendas, pero tamén temos que defender o monte, que é un pulmón, o pulmón desta cidade. Entón, a nós nos dá moita pena, verdad, porque o ostión que levamos cos lumes do 2017, tiñamos que aprender a que algo temos que facer urgente para modificar o sistema, non? Non aprendemos casi nada, a verdade é que moi pouco, porque así como se empezou a falar do anteproxecto do anel verde, presentou o Concello con 9 millóns de euros para facer en 3 anos, xa van alá case 5 e non se fixo nada. Por lo tanto, é unha pena que non se haya avanzado e eu creo que a ocasión é agora. Os mesmo está Alfonso Rueda presentando o seu programa
É unha pena porque tendeu a man, eu creo que é a ocasión de aproveitar esa man tendida e poñernos de acordo. Medio Rural nos ten posto a disposición de que están disponibles para aportar entre 5 e 6 millóns de euros, xunto cos 9 do anteproxecto Anel Verde. Estamos preto de 15 millóns de euros, que nun plazo de entre 5 e 10 anos podíamos ter o Anel Verde e a faixa de defensa rematadas. Porque en todo caso nós vamos a facelo, estámoslo facendo xa o Anel Verde, pero evidentemente cos poucos medios que temos vai lento, tardaremos 30, 40 ou 50 anos, pero bueno, facer, vamos a facer, O Anel Verde, para a xente que non coñeza, exactamente que consiste en eliminar, obviamente, eucaliptos, acacias, das que se fala menos co do eucalipto, pero quizás sexa incluso máis peligroso, non? Por a súa reproducción, non? Sustituílo, entendo, por frondosas, piñeiros, todo é unha franxa continua para evitar a continuidade do eucalipto. Basicamente, o Anel Verde nós o planeábamos nunha zona intermedia entre as vivendas e o monte, e basicamente eso, toda unha zona en Coruso, sai unha franxa entre Sallans, Oia, Coruso, sai unha franxa que sería un pouco por onde nós partíamos, non é por onde estamos traballando dende hai anos. E a idea era, basicamente, sí, pois, arrimar o máis posible as vivendas para proteger as vivendas e as vidas humanas, e a idea era, pois, de Sallans a Teis, que son cerca de 50 kilómetros. E depois a faixa de defensa pasiva iría entre os concellos limítrofes, entre Vigo, Nigrán, Gondomar, Mos e Redondela, e a idea era, bueno, pois que defendera tamén unha chegada dun lume de fora deses concellos hacia nós ou de nós hacia eles. A idea, daí que esa inversión nós queríamos que a fixera a Xunta. Pero xa digo, xuntando os dous, o podían facer en un plazo de entre 5 e 10 anos, podía estar ejecutado. Para que nos entendamos, trátase de plantar unhas especies de árboles, por un lado, que son autóctonas, son de máis difícil combustión, entendo que ese é o obxectivo último, que digo, coño, para frenar un lume plantamos árboles, bueno, sí, porque estes arden peor, digamos. Sí, a cuestión é que arden peor, e a cuestión é que eles mesmos, unha vez que son adultos, manteñen unha zona pois limpia, fora de maleza, e, polo tanto, un lume facilmente fácil de parar. A idea é que os medios de extensión se planten aí, se ven un lume potente desas características, se planta aí e lle faga frente, que lle pode facer frente sin peligro, verdad? Porque hai en outros sitios cantas veces que algún camión de bomberos pois no medio dos lumes que lle ven alrededor. Sí, sí. Aí a idea é ter zonas preparadas. Porque os lumes veñen cambiando nos últimos tempos, non? Veñen mudando, ahora se din que vai haber menos lumes, pero lumes máis intensos, os lumes de sexta xeración, que chaman. Sí, o profesor universitario Juan Picos, en varias charlas que nos ten dado, ainda o sábado mesmo, falan de que efectivamente os lumes van ser menos, pero máis virulentos, por lo tanto, en calquera época do ano. O ano pasado, no Barbanza, no mes de marzo, ardeu a de Dios. Bueno, aquí foi en outubro. Aquí foi en outubro. Por lo tanto, están fora. Antes era sempre, o peor mes era agosto, pero hoxe en día non, hoxe en día xa son en calquera época do ano, por tanto hai que estar máis meses ao ano atentos, facer traballos previos que non se está facendo demasiado, é necesario facer, e ir tomando as medidas cara dentro de 30 ou 40 anos, pois se veñen eses lumes potentes, pois poder facerlle frente con menos daño posible para as vivendas, vidas humanas e para o propio monte. Diste que non temos aprendido moito nestes últimos anos, dende o 17, dende os últimos lumes, e que estamos nunha situación de risco, e vimos dunha primavera, ou estamos nunha primavera, e vemos dun inverno de pouca chuvia, máis ben, que iso parece que é moi bonito para salir á rúa e pasear, e decir, ai, que tempo máis bueno que hace, pero, a hora da verdade, pouca chuvia, suficiente para que haxe máis maleza, non sei. Como se nos presentan os próximos meses en verán. Non pinta, a verdad, moi ben, pero bueno, toquemos madeira e tal. A ver, nós neste momento xa estamos traballando no Monte Veciñal, estamos traballando, por un lado, coas 18 persoas contratadas no plan de emprego do Concello de Vigo, que dentro do ano 2012 vimos que un plan de emprego, a verdad, fenomenal. Para os Montes de Vigo foi o mellor que pudo ocurrir. Foi gracias a desgraciada crisis económica do 2008, pero, bueno, a partir do 2012 o Concello pôs en marcha o plan de emprego e nos permitiu, pois, facer moitísimas cousas no monte, non? Daí que estén en estado, pois, casi óptimo, salvo os que se queimaron. E, por outro lado, temos traballando 12 peóns forestales dun obradorio de emprego da Xunta de Galicia
temos 30 personas traballando nestes momentos, e a verdade é que, no sentido de ter as medidas tomadas, estamos ben. Pero vou a repetir, eu no ano 2017 dicía que estábamos tranquilos porque en Vigo tiñamos 2 parques de bomberos, moitas pistas, e mira o que pasou en 2017, por tanto non se pode falar moi alegremente. Pero o problema grande na cidade témolo nas propiedades privadas, que é onde, desgraciadamente, son as que están máis preto das casas, e son as que están nun 80% en estado de abandono. Pero aí non hai unha obriga de que esas persoas as manteñan. Claro, ás veces era difícil o mellor chegar ao dono porque non está aquí, está onde sexa, pero se non ten que actuar a administración de xeito subsidiario e logo pasarlle a correspondente factura e se cadra multa tamén. Sí, efectivamente, iso é o que tiña que ser, que a lei autonómica é clara, desgraciadamente pasoulles as obrigas aos concellos, encargamos vos son os responsables. E os concellos teñen que actuar, que decir, hasta 2017 nadie fixo nada, e a partir de aí, por eso digo que pouco aprendemos, porque pouco se fixo. A partir de 2017, sempre ardía, todos os anos ardía moito, pero alá na Conchinchina, o problema que vemos é que ardeu en Vigo, entón, hubo un movimiento, pero desgraciadamente moi mínimo. Que decir, nestes momentos, as propiedades privadas pegadas ás vivendas tiñan que estar todas desbrozadas, todas. Non podemos poñer en peligro, se ven un lume, poñer en peligro vidas humanas. E non se está facendo correctamente. Dentro do Concello de Vigo se enviaron unhas miles de cartas. É certo, hai que dicir que é moi complicado porque son miles e miles de propiedades que hai. Por lo tanto, para o Concello de Vigo, xa non chego para outro Concello pequeno, pero para o de Vigo, con os medios que é complicado, pero non, porque sea moi complicado, non podemos deixar de actuar. Nós nos ofrecemos, dentro das comunidades de montes, a colaborar co Concello, a buscar propietarios, a comunicar con eles. Hai comunidades que están avanzando en falar cos propietarios privados e ir actuando, desbrozando, plantando frondosas. Pero iso ten que ser unha colaboración. O que non podemos facer é oídos sordos ou miopes en actuar aí nesas historias. Temos que cuidar o monte porque o monte é de todo, é de todos, e o noso pulmón tamén para vivir, porque sin árboles, sin ese oxígeno que eles desprenden, pois estaría a cousa todavía máis complicada por o tema do cambio climático, porque tamén frenan as riadas, etc. E é bonito, porque tamén mantén a biodiversidade e todo iso. Pero logo tamén está a rendabilidade. Os montes poden ser unha fonte de cartos, unha fonte de emprego, unha fonte de riqueza, entendo. Non sei se dende a mancomunidade tamén se estudia esas posibilidades ou se analizan de cara ao futuro de aproveitar o monte galego, ou neste caso o monte vigués, para, evidentemente, sacar cartos e vivir todos un pouco mellor. Sí, a ver, o monte se viu a raíz da pandemia. Eu digo que cando se levantou o confinamento, a pista esa que vai de Sallán, Solla a Fragoselo parecía a Rúa do Príncipe en pleno Nadal. Pero, Dios mío querido, que invasión de xente. Que tú te das cuenta de que, a ver, a xente cando tuvo libertades, onde vamos? Algo onde se pode respirar, algo sano, e foron ao monte. Por lo tanto, eu creo que aí é onde temos que avanzar en que as administracións nos apoyen decididamente para poñer en marcha proxectos. Que nós é evidente que levamos anos traballando no uso social do monte, ofrecendo os montes para todo tipo de actividades, pero temos que ter contraprestacións, porque eses parques forestais, eses sendeiros locais, zonas de frondosa, iso equivale a non ter xestión forestal, por lo tanto non ter ingresos. Os ingresos nos teñen que echarse por outra vía convenios, vías acordos. Non cabe dúbida que o plan de emprego, o obradoiro da Xunta, xa son compensacións que veñen ao monte por esa vía. Pero sí é certo que ao non haber xestión forestal, non haber eucalipto, que é o que é máis rentable e tal, pois hai que empezar a apostar por outras. Pronto, están no parque en Beade, están tratando de van a montar unha tirolina, teñen a parcela deseada para montar unha tirolina, quer dizer, empeza a haber iniciativas desa índole. En Sallán, hai un par de anos, unha empresa estuvo consultando para facer un glamping, que ao final se foi para Gondomar. Que hai iniciativas en ese sentido que, para o uso social do monte e as actividades lúdicas, sociodeportivas, culturais,
que poida haber vinculadas, pode ser unha vía que se está traballando nela. E logo iso hai que regularlo moi ben, porque diste que, bueno, logo da pandemia, do confinamento, a xente botouse ao monte, pero xa de anos atrás hai moita actividade no monte os domingos pola mañán, por exemplo, con mountain bike. E todos sabemos o que ten acontecido anos atrás, dese, bueno, fatídico accidente, e aí houbo, bueno, pois, de quen era a responsabilidade, quen estivo detrás, quen non, quen sí, claro. Todo iso entendo que as comunidades de montes, a mancomunidade de montes, tamén é unha pataca quente, que decir que hai que saber xestionar, porque claro, pode haber peligros, pode haber circunstancias, que logo quen é o que dá a cara, non? Sí, a verdade é que o desgraciado accidente que sufriu Diego en Valladares, que quedou coitado pois, para toda a vida, non? Eu non discuto incluso que houbera que indemnizarlo, pero que é evidente que quen non ten que indemnizarlo é a Comunidade de Montes, porque a Comunidade de Montes non pode estar todos os días revisando todas as pistas que hai polo monte, verdad? 200 e pico hectáreas que ten Valladares. En realidad estamos moi preocupados con esa sentencia, porque eu sempre pensei que iban condenar a Comunidade de Montes, pero bueno, a Suiza que levou o tema, a verdade é que a sentencia está bastante ben fundamentada, neste caso defendía a Comunidade de Montes, pero pudo ser ao revés, ter que cargar ya o mochuelo á Comunidade de Montes de Valladares, que despois de arderlle o 85%, saberás como podía acceder, non? Entón, nós aí estamos traballando na idea de que coa nova lei de montes medicinais común que están preparando, ou nunha comisión que se fixo do uso social do monte, poder buscar vías para solucionar eso. Na nosa opinión, o máis razonable é un seguro público da Xunta de Galicia que cubre esas cousas. Salvo que fora unha negligencia da Comunidade de Montes. Se abrimos unha zanja, dejamos sin señalizar e alguén se cae ali, evidentemente a culpa debe ser nosa. Pero se non, se é un peligro calquera, non podemos abandonar. É como se unha persona vai con a bicicleta no castro cai, quen vai pagar será un seguro que teña o Concello de Vigo, non para esas cuestións. Pois nos montes ten que ser exactamente igual. Hai uns anos se puxo en marcha, me parece que o programa era Camiña Camiño, así tamén, polos montes de Vigo, da exconcelleira de Medio Ambiente Chus Lago, porque a máis de facer uso social do monte, que cada vez é máis, vese os domingos, as fins de semana, vese todos os días, pero bueno, digo, as fins de semana porque hai máis tempo de lecer, non? Pero o que non sei é se hai máis concienciación do que temos no monte. É dicir, está moi ben ir ali e gozar do monte, pero o mellor o que falta é ir ali a aprender do monte, e o que temos aquí, non? Porque tamén iso evitará moitos comportamentos pois que non son apropiados, ou máis conciencia a hora de non botar lixo, ou máis conciencia de decir, pois non prendas lume, non? Que che diga. Sí, a ver, ese é o programa Camiña Camiño que está actualmente sigue en vigor. Pero daquela, cando se puso en marcha con Chus Lago no 2014, a verdade é que chegamos a ter, creo que foi no 2016, que tuvemos 1.200 personas camiñando no monte, que se dice pronto, que era, verdade, bestial. Se está retomando, por certo, é dentro o día 22 deste mes, se fai algo parecido, non se chama Andaine, é o 7º día dos Montes de Vigo, pero, bueno, hai uns paseos, hai tal. E aspiramos a chegar a 1.000 personas. Nuria, a actual concejala de Medio Ambiente, dice que a veces chegamos as 1.000 personas, porque despois de 2 anos parados. Pero, sí, eu creo que en Será, a ver, hai de todo. Evidentemente, canto máis xente hai no monte, pois máis porquería deixan, máis tal. Non digo que deixen, eu moitas veces, a veces pensamos que a tiran, en realidad é que lle cae, alguén leva, cae. Hai tanta xente no monte que se alguén lle cae aquí, ali, pois, é certo que iso se incrementa, pero non, eu maioritariamente me inclino por ver a boa actitude en todo tipo de personas que utilizan o monte. Hai os desaprensivos, como sempre, pois un fin de semana, nun parque forestal, nun cumpleano, nun festejo de non sei que, pois que fan dano, que deixan botellas por ali tiradas, que tal, os das motos, que a veces pois aparece, suben por unha plantación, e que, bueno, pois contra eso son contra os que hai que pelear. Educación e conciencia, que decía. Xente que tira liso, que decir, é inconcebible que con tantos contenedores que hai no municipio,
co punto limpio que o Concello ten no camiño Caramuzo, bueno, pois que vai a xente tire cousas no monte, é inconcebible, pero bueno, o fan. O mesmo acontece no mar. Outro día, a semana pasada, entrevistaba eu a Jorge Candán, que é un documentalista submarino, eu lle preguntaba polo que atopaba no fondo do mar, e ele dicía, home, atopo moitos peixes, e de cando en vez, pois unha lavadora, por exemplo. Sí, inconcebible. Entón, pero bueno, pero eu creo que, xa digo, mayoritariamente eu creo que a xente razonablemente ben, vai a disfrutar do monte, a verdade. De todos os xeitos, cales son os retos de futuro? Obviamente, a prioridade entendo que é ese anel verde, compaginar este uso social co mantenimento do monte, se queda tamén darlle unha vertente económica, pero en Román Paladino, en actuacións, en que está a traballar a Mancomunidade? Cales serían as próximas... Como ten que estar o monte dentro de uns anos? A ver, as primordiales son, por un lado, o obradoiro de emprego da Xunta de Galicia, que volvemos a pedir, este ano foi o 2021, saliron as solicitudes de subvención só no 22, volvemos a solicitar, e por primeira vez o obradoiro podemos presentarnos ás entidades sin ánimo de lucro, porque hasta ahora eran os concellos. E é moi positivo, porque permítelle a esta xente traballar, sacan o título de peón forestal, pero fan práctica no monte unha labor moi importante. No plan de emprego, este ano temos que, cada ano que vai modificalo. Este ano salvamos os porperos. A reforma laboral impide, hasta o 31 de marzo podemos facer os contratos de obra de servicio que se viña facendo de toda a vida, pero a partir de ahora non se pode, hai que ir a fijos discontinuos. Por lo tanto, eu creo que é razonable garantizarlle a xente un salario digno e uns meses o ano, en vez de 6 meses, 5 que estamos collendo, pois traballar 9 meses o ano, que é o mínimo, non? Entón, temos que ir a un vía, temos que negociar no Concello xa, algunha vía convenio donde o Concello aporta X cantidad de dinero para poder contratar sobre 15 personas 9 meses o ano e poder seguir facendo estas labores pois tan importantes e necesarias. Non che preguntei pola riqueza do noso monte, que ten de diferente o monte vigués ou o monte galego, entendo máis menos, bueno, non será o mesmo na costa que no interior, evidentemente. Moita diferencia. Pero en que destaca o cal é o segredo, a riqueza do noso monte en canto a especies, en canto a biodiversidade, que temos nos de especial ou, bueno, aí mirando para arriba, que é o que hai? No, a ver, o monte evidentemente é distinto da costa que o da Cañiza ou de calquer outro sitio, non? Pero, bueno, basicamente o noso monte, se ves o mesmo escudo. Isto é a ría de Vigo e isto é esta V, que é unha V de Vigo, é o que forman a figura que forman os montes nun plano. Se colledes un plano de Vigo é tal cual. Entón, bueno, pois, a verdade que é unha maravilla. Visto desde a ría, ves os montes é unha maravilla. Hai de todo, pero basicamente, o que dicía, basicamente é o monte ordenado, que se unhas comunidades teñen máis piñeiro, outras teñen máis frondosa, pero o monte está completamente ordenado, e, bueno, depois a visión que hai desde eses montes. Paso o Cepudo, o Alba, é unha maravilla, o Monte dos Pozos, que é unha maravilla, non? A verdade é que si cando un pode ver toda a ría, porque aí sí que ves a ría de verdade, porque tes tanta altitude que ves como fan, porque senón a pé de praia, pois dificilmente podes ver, pero aí sí que se ve a maravilla. E depois, por exemplo, desde as Cíes, se ves desde as Cíes para o monte, pois ves, por exemplo, os Salláns, pois a toda a frondosa que xa ten, ou o propio cinturón verde que vai de Coruxo a Olla, Salláns, xa se ve a Franza, que decir, son, pois, a verdade que é unha maravilla. Moito traballo detrás. Moito, hai 40 anos que as comunidades colleron os montes, son centos e centos de comuneiros e comuneiras que estuveron aí aportando o seu tempo, dejando o seu tempo, pero eu creo que merece a pena. Mereceu a pena e merece a pena seguir traballando, porque ao final eu creo que o objetivo claro ten que ser que os nosos netos pois encontren un monte en perfecto estado, cousa que nós non temos a sorte, pero, bueno, alguén ten que traballar nesa línea e que os nosos netos poidan darlle depois continuidade a esa maravilla. Os nosos netos son os que nos van a salvar, porque son os que desde pequenos nas escolas teñen esa concienciación medioambiental, que nós cando estudiamos, nós cando éramos pequenos, pois non a tiñamos, ensinamante outras cousas, moi ben, evidentemente, aquí estamos, pero non había outros aspectos como, por exemplo, esa concienciación medioambiental que hoxe en día sí que hai. Eses rapaces, eses cativos que hoxe teñen 4, 5, 6 anos, cando teñan pois 20, 30, 40,
terán outra forma de ver a vida e seguro que coidarán máis do monte do que facemos todos en conxunto. Logo hai xente como a ti que traballades aí profesionalmente, que estades aí pulando e tirando do resto de nós da sociedade, pero a sociedade que ven eu penso que vai ser máis mellor. Sí, eu creo que se lle dejamos o traballo feito e tal na liña que vamos, indudable de que os colexios que están indo cos nenos ao monte podríase agilizar ese proceso. Eu creo que dende o Concello de Vigo deberíase agilizar un pouco cos colexios esa liña. Pero, bueno, non nos queixamos e creemos que vai ben e que vai a quedar ben. Pois con esta mensaxe optimista rematamos a entrevista, Uxío. Moi ben. Moitísimas gracias. No, gracias a ti por venir hasta aquí para charlas destes 25 anos por, iba a decir 25 anos máis de monte, no, por miles de anos máis de monte, a mancomunidade tamén, ainda que non estemos aquí para gozar de evidentemente. Pero son tan necesarios como que a vida depende dos nosos montes tamén. Así que graciñas e moita sorte de cara en diante. Gracias a vos. E a ustedes tamén, muchísimas gracias por su presencia al otro lado del televisor. Como siempre, les esperamos la próxima semana con un nuevo invitado. Hasta entonces, ya lo saben, sean felices.